som do atabaque, ela vem por cima do peru. Encaixa xota, encaixa xota, encaixa xota, encaixa o cu. Encaixa xota, encaixa xota, encaixa xota, encaixa o cu. Encaixa xota, encaixa xota, encaixa xota, encaixa o cu. Ao som do atabaque, ela vem por cima do peru. Encaixa xota, encaixa xota, encaixa xota, encaixa o cu. Encaixa xota, encaixa xota, encaixa xota, encaixa o cu. Encaixa xota, encaixa xota, encaixa xota, encaixa o cu. Encaixa xota, encaixa xota, encaixa xota, encaixa o cu. Encaixa xota, encaixa xota, encaixa xota, encaixa o cu. Nossa, que peru gostoso.